¡A coberto! ¡Mantenga posición, Carlos! ¡Dende a ponte! Escoitar. Hoxe foi un desastre, Carlos. Teño que xustificalo. A muller que gravaches é importante. Chámase Uxía. Vámola a capturar. Irás buscar o grupo ás zonas virxes. Logo daremosche apoio para enfrontalo. Non hai marxe de erro, Carlos. Saes mañá. Cando Melinda se faga con todo, que crees que vai pasar? Vixíaos e espéranos ali. Estamos chegando. Canto tempo temos ata o punto? Uns 20 minutos aproximadamente. Veña, imos aló. Hola, Carlos.
Ti máis el quedaredes na retagarda durante o asalto. Andando. Carlos, Tranquila, Uxía. baixa a pistola. Que cona estás facendo, Uxía? Que fas ti traballando nas organizacións da corporación, Só fago cumplir a lei. A lei corporativa. Todo isto é inútil. Non tedes ningunha posibilidade. A que viñeches, Carlos? O asentamento vai ser asaltado en menos dunha hora. E van por ti. Por que me dis isto? Non queda nada por salvar, Uxía. Incluso os paxaros marcharon xa de Galicia. Nestas fragas aínda resisten algúns. Ven con nós. Hai algúns ordenadores e outros aparellos electrónicos. Ben, marcado o lugar, é que veñan leválo todo. O ordenador detectou un aviso de actividade emotiva no teu soldado. No momento no que gravou a esa muller, pedín que reconstruísen as imaxes que evocou nese preciso momento. Acaban de chegar. Escoítalo. Como dicías que se chamaba? Verderolo Montés. Este debe ser adulto. E iso como o sabes? Polo canto. É máis grave, máis forte. Que faz? Intento transcribir o que fai. Ves? Creo que podería facer un catálogo completo de cantos de paxaros. Son melodías como as da música. Sí, pero non é fácil, non sempre fai o mesmo. Xa collerei todo o seu repertorio. Tempo temos da banda, non? Carlos, ti non queres enterarte, non? Agora mesmo, esta é a única clase de paxaro que queda en Galicia. Dentro de pouco marchará como o resto. Cando Melinda se faga con todo, que crees que vai pasar? Que haberá máis traballo. A cambio de deixar Galicia arrasada e de acabar co paxaro do que estás a recoller as notas. E despois que? Non empeces outra vez co mesmo. Ei. Se son quen de transcribirche o canto completo, ves pasar unha noite aquí comigo. Xuntos. Proceden da mesma vila, tiñanse bastante simpatía ata hai poucos anos, e parece que ela intentaba inculcarlle todo iso da ecoloxía. Necesito que me asegures a lealdade dos teus soldados. Isto correu antes da fractura. Pasou moito tempo. Logo eu recrutei a Carlos e sempre fixo un traballo impecable no meu grupo. E ademais ten talento, hai poucos como el. Sempre amosou unha lealdade absoluta á corporación. Que pasou?
Non o sei, quizáis detectaron o meu sinal. Non nos piches fuxir. Desde a miña posición non vin nada. Sabes, estiven consultando algunhas fontes e sei que Uxía procede da túa mesma vila. Tiveches algunha vez contacto con ela no pasado? Soábame a súa cara, pero nunca tive en relación con ela. Está ben. Confío en ti. Pero non podes ir con nos. Expulsareite do grupo. Teño que tomar algunha medida de cara á galería. As gafas. Escribirei un bo informe sobre ti. Non xa faltar traballo en algún outro sector da corporación. Veña, voltemos ao coche. Que pensas facer agora, Carlos? Que tal a minería? É un bo oficio. E tes algunha experiencia niso? ¡Colladlo!